Chámome Silvia, son de Narón, pero traballo de mariscadora na cofradía de Mugardos. O meu marido é percebelleiro e introduceume un pouco neste mundo sin querer e dime conta que as mariscadoras de outros sitios tiñan moi boa conciliación familiar, non? Ao querer ter unha familia, pois tens que buscar tamén poder estar. Empecé a facer cursos que puntuaban para a obtención do PERMES e un día chamoume da Xunta e que había plaza en Mugardos ou en Pontedeume e aquí estou. Pois o día a día é moi bonito. Poñemos o neopreno, o vadeador, o que necesites para o día, collemos os aperos, no meu caso unha forquita, que chamamos así, e un sacho. Mais as redes ou os cubos onde vamos deixando os bivalvos postos a andar. Tuve moita sorte, cheguei aquí a Mugardos e recibíronme cos brazos abertos, sin conocerme, sin saber o que era unha fina dunha babosa, que non sabía. E bueno, ao fin e ao cabo fas unha familia moi bonita, que ao día a día, co contacto cos teus compañeiros, fas unión. Soy una veterana de guerra. Bueno, pero Pili ya viene de familia mariscadora. Claro. No, yo a pie. Todo a pie. Y aquí, ¿no? Sí, claro. En esta cofradía. Para seguir a tradición. Me sorprendeu que ao final te acaba atrapando porque non deixa de ser o noso medio natural e unha vez que estás nele te aclimatas. É moi bonito, recibes moito dele.